Deberá ter 5 cordas, 3 delas son cantoras, 2 son como o ronco da gaita, son notas pedales que quedan e quedan. É anterior ao vídeo. A primeira referencia que temos dela é dun organista, un bárbaro que está no pórtico da Gloria da Catedral de Santiago. Tocábase por dous, un tocaba e outro daba a manivela, daba voltas á roda que É por frotamento dunha roda sobre cordas de tripa. leva resina ali na roda e entonces se sorprende na corda, vai na vibrar e multiplica o son na caixa de resonancia e provoca pois isto que lles permitía aos cegos, millor que co violín aínda, pois tocar e cantar. Co complicada que é de afinar, temos que recuperar que nos tocaba. E a Rosiña do estanqueiro era unha gran costureira, e un día estaba cosendo no cuartiño da palleira, e a servo da Vila Nova que era o rapaz que la tiña, foi por detrás dun reixado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo unhas bragas de un sostén, foi nas a tomar o cuarto por ver si estaban ben. E Anselmo estaba mirando xa non se tiña de feie, e dixolle a Rosiña que pernas tan guapas tese, a René botei o demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada que pose moi vergonzosa pareces, pois se nos imos casar inda xa sei ver máis veces. Non te poñas tan coliño xa te podes convencer que mentras estea solteira non vas a volver a ver. Elmo non tiña pensado de casa ne coa rapaza, porque non lle tiña dote, non lla querían na casa, e así que lle viu as pernas a cambiou de parecer, que dote nin que centellas o que vale ter muller. E o día 3 de setembro na capilla do Anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando saliu da iglesia, dixo o cura o Anselmo, agora tes que encheguerte as canelas no inverno. Falta me fai, señor cura, moito lle levo sufrido, dormir solo no inverno é bon pra morrer de frío. E contestou-lle a Rosiña desta porta enfadada, pois a usted, señor cura, tamén lle esquenta a criada. Tiveron a grande boda e a estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os baiteiros para tocar, bailaron a muñeira, foronse con sola cama, si Anselmo facía ben, ela seica lle ganaba. E alo pola medianoite Anselmo quedou dormido, e dicíalle Rosiña, despértate meu marido, tantas ganas que lle tiñas xa paraches meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante.